A Festa do Viño de Meaño celebrou esta fin de semana a súa 22ª edición, pero a clave deste festexo chegou o pasado ano cando o Concello decidiu renovar a festa. Cun novo formato que mestura viño, gastronomía e música, a celebración consolidouse neste 2023 e volveu ser un éxito. Tres zonas diferenciadas, unha zona de carpa con vinto unha bodega, unha zona de comida, na zona de arboleda e unha zona de eventos musicales no tema do Vial. Está sendo un éxito, estamos moi orgullosos, como eu sempre digo, Meaño é terra de viticultores, Meaño é terra de bodegueiros e Meaño é terra de viños. Os 21 stands amósanse encantados co novo formato. Bueno, notase que a xente vai collendo a nova tradición, non? Porque vese máis afluencia de xente. E Meaño sempre foi unha zona de viños e a xente pois gusta lle vir a esta festa. Penso que o viño justa moito, a verdad que é un produto que temos aquí nas Rías Baixas que o marisco e máis o viño chega a todas partes. Mellorou en canto a cantidad de público con respecto ao ano anterior, está sendo moi agradable. Non só os adegueiros mostran a súa ledicia, senón tamén os visitantes que se achegan a gozar da festa do viño. O viño está bo, é a segunda botella que levamos. Mellorou os stands e todo eso, sí, ben. Aquí comiendo e bebiendo, pues estupendo. Dende a Confraría de Gastronomía e Viño Corazón do Salnés tamén poñen en valor a importancia deste festexo. Bueno, van ser grandes eventos, cada vez vamos incorporando a novos membros, e un pouco a idea é eso, ir crecendo e casi como decía no discurso, todo o mundo de Meaño ten un pouco relación co mundo do viño. Dentro dos diferentes eventos destaca o desfile das autoridades e o nomeamento dos cabaleiros e damas de honra, entre eles o pregoeiro Diego Losada. É unha ledicia ser pregoeiro de honra aquí en Meaño. Eu sempre digo que os que vivimos fora de Galicia non temos tanta sorte como os que vivides nesta terra maravillosa, pero aferrámonos a produtos ou a esas cousas que lembranos a Galicia. Unha delas é o viño de Albariño, é o viño de Meaño, que para mí é como unha pócima máxica que reúne o mellor desta terra, a beleza do paisaxe, os produtos, a riqueza dos produtos e a inteligencia, o cariño das xentes de Meaño que fan este manxar maravilloso, unha pócima. En canto a nota musical, a festa correu a cargo de Broken Pitch, o venres da Orquestra Marbella o sábado e da Ocabán o domingo.